a nosa moción de censura. A que outros e outras non fan, nós sí que podemos facela, sí que queremos facela. Porque a folga xeral é a mellor maneira de demostrar que estamos dispostos a resistir, pero que tamén que estamos dispostos a loitar polos nosos dereitos. Que estamos dispostos a demostrarles que non creemos nas mentiras que nos din. Recordade sempre algo, é a clase traballadora e o povo e a súa movilización o elemento decisivo para que poida haber conquistas e para que poida haber políticas alternativas e para que poida haber freno á situación actual. Por iso chamamos a unha folga xeral, por iso falamos de que hai que debatir e sin medo e con responsabilidade dar ese paso á frente.